Isto é Galego, unha produción de Quack FM de libre distribución realizada baixo a licenza Creative Commons. Como? Creative Commons. Ah, iso. Benvidos e benvidas a Infiltrados, onde desenmascaramos esas palabras, traizoeiras delas, que por soar igual ou semellante en galego e en castelán, ben poden levarnos a trabucar o seu significado. Os nosos infiltrados de hoxe son asolar, racha e fallo. Comecemos por asolar. Pois ben, en galego, este verbo significa deixarse caro o sol ás plantas ou ás colleitas, o cal non ten nada que ver co seu significado en castelán, no sentido de destruir un territorio causando graves danos á súa poboación, vexetación e construccións, como facía tamén aquel Atila, rei dos hunos, que din que por onde pasaba o seu cabalo non volvía a medrar a erva. Pero lembrade, este Atila, en galego, o que é asolar non asolaba nada, en todo caso, desolaba ou devastaba, en resumidas contas, rachaba con todo. Por certo, que falando de rachar, este verbo, como ben sabedes, equivale a romper ou resgar algo. Pero ollo, porque non é correcto utilizar a palabra racha no ámbito deportivo como sucesión de victorias, boa racha, ou derrotas, mala racha. Así, se decimos que o Deportivo rachou a súa racha de derrotas vencendo Mallorca, ademais dunha oración redundante, estamos a construir unha oración incorrecta. O correcto sería dicir que o Deportivo rachou o seu mal momento vencendo ao Mallorca. No ámbito meteorolóxico, tampouco compre utilizar racha, que debe sustituirse por refacho ou refolada. Cando utilizamos algún destes infiltrados, estamos, sen dúbida, a cometer un erro ou fallo, pero coidado con esta palabra, fallo, porque en galego non é aceitado usala para referirnos á decisión que toma un xuiz cando ten que resolver un proceso judicial. Os xuíces poden fallar, porque calquera persoa pode equivocarse nun momento dado, pero cando toman decisións, emiten dictames ou sentenzas, non fallos, nin falos. Falo é outra cousa, eu falo, ti falas, el fala, ou que pensabas? Con isto rematamos, desexando a nosa audiencia que nada racha a súa felicidade e que sepan desculpar os nosos fallos. Até a próxima! A outra historia de Galicia. A morte de Pepitus. Ademais de furar montes, desviar ríos, saquear ouro e exterminar celtas, os romanos aínda tiveron tempo de romanizar aquí e acolá, até organizaren en Galaecia unha provincia ben bonitinha que abarcaba parte de Portugal, Asturias, Cantabria e terras de Castela e de León. Unha das cidades máis importantes desta época foi Lucus Augusta, así chamada para a maior gloria do emperador Octavio. Dis que en certa ocasión chegoulles alí o rumor de que os bárbaros andaban a argallar un plan para atacar a Cívitas. Así que o gobernador, nun ataque de cagana, mandou edificar a toda presa unha gigantesca muralla para protexerse da inminente ameaza. O malo é que con tantas presas deixaron a metade da cidade por fora, pero que a muralla quedoulles ben xeitosa. A maquinaria de conquista era imparable e pronto os romanos chegaron ás terras máis occidentais, tirando en baixo todo o que atopaban e levantando de novo todo pero deseñado o seu xeito. Unha desas cidades foi Brigantia, ou Marineda, onde as autoridades locais decidiron que se Lucus Augusta tiña unha muralla, eles tamén querían ter o seu traste, e que mellor que plantar un faro na costa en honor a Heracles. Din as malas linguas que no lugar que elixiron sabía un monumento antes, posiblemente unha estatua do amado rei Serión. Pero estes romanos non se andaban con miramentos co tema da memoria histórica. Así que sabía algo, botaron abaixo e levantaron o seu traste. Pos eran. Mira só levantaron a conciencia que aínda hoxe está en pé e funcionando, condenado faro. É certo que lle fixeron unha ou dúas ou se cadra 17 reformas,
pero en esencia é o mesmo faro, non? Calao! Non nos esquezamos do noso amigo, o lesionario Pepitus, cusas fazañas non foran debidamente recompensadas e nunca conseguiu aquel desexado ascenso. Nunca? Ben, o certo é que tardou bastante tempo, pero o final acadou no. Quizáis demasiado final. Nunca esquecería as palabras do mesmísimo Augusto no momento do seu nomeamento. De agora en diante, o lesionario Pepitus recibe o encargo de seguir expandindo os límites do Imperium por toda a Terra. O malo foi o día seguinte, cando partiu decidido a descubrir novas terras que conquistar, e cando apenas dera uns cantos pasos, deu de cara co mar. Oh, non! Acabouse a Terra! É o Finisterrae! Se non queda nada por conquistar, que farei agora? Ser un escriba chupatinta e vivir do cargo do Imperium? Tampouco soa tan mal. Alonxeado de perigosos bárbari que te tentan matar cada pouco. E ao fin e ao cabo, pasarei a historia como lexionarium que descubriu o Finisterrae. E dis que foi nese momento cando unha frecha atravesou a Pepitus. Que daquelas existía a lei de Murphy. Inda que o tal Murphy ese non nacera. Manda carallo, unha frecha, ni que Fisterra fora o bosque de Sergus. Pero hecho que hai, sempre se van os mellores. O caso é que, mentre o pobre Pepitus agonizaba, apareceu o dono da frecha, un dos poucos celtas que quedaran vivos e andaban a facer un pouco de guerrilla. Contan que as últimas palabras de Pepitus foron: Honorabilis inimicus, contalle os meus que cheguei até o fin do mundo. E din que o aborixe contestou na súa rudimentaria lingua: Home, se aparecen os teus amigos por aquí, o que farei será pegarlles uns frechazos. Agora, que se teño ocasión de departir con eles, eu lles conto que ti queiras. Pero non é por contradicirche na túa hora final nin nada diso, eh? Pero pensa unha cousa. Como vai ser isto a fin do mundo? Algo haberá máis pra lío. Bueno, ti contalles igual, home, que é a miña derradeira vontade. Está ben, pero devólveme a miña frecha. Pelaíates, Guillerme Tell do carallo. Quen diaño é Guillerme Tell? Non me fagas caso, que teño delirium tremens. Vale, pois xa quedamos así, é un chamorro tranquilo, eh? Vale, un prazer. Morro! Pois non sabemos se o celta cumpriu a súa palabra, pero o certo é que aquel lugar foi considerado como a fin do mundo durante moitos séculos. E conste que por aquí xa sabíamos que algo máis tiña que haber do outro lado do mar, porque é de pura lóxica, pero non dixemos nada. Total, para que? Ademais, é unha forma de homenaxear a Pepitus, que, como dicía súa nai, era mellor que se adicara a Carpinteirum. Benvidos e benvidas a Isto Como Era, en Isto é Galego. Hoxe falaremos das palabras gran e grande e san e santo. Vexamos un exemplo. Hola, Joan. Vas ir á festa de San Andrés? Ou é Santo Andrés? A norma para recordalo é ben sinxela. Cando a palabra seguinte comeza por vogal, utilizaremos santo. Por exemplo, Santo Andrés. Porén, cando comece por consoante, usaremos a forma san. Por exemplo, San Xoan. Daquela é Santo Andrés. Xoan, vas á festa de Santo Andrés? Non, eu vou a San Xavier. Cas palabras gran e grande pasa o mesmo. Cando a palabra seguinte comeza por vogal, dicimos grande. E cando comeza por consoante, dicimos gran. No exemplo, Antía é unha gran muller. Sí, é unha grande amiga miña. Así rematamos Isto Como Era. Agora xa tedes clara a diferenza entre gran, grande, san e santo. Esa che
galego o a isto é galego, a psicodelia, a poesía, os intelixentes picariños e as palabras xeitosas. Xa chegou a isto é galego a sección de adivinar a palabra. Empecemos preguntándolle os que máis saben, os cativos. É como un cogumelo, pero de metal e ás veces leva flotador. E gústalle moito dar voltas e peitease cun rayo medio. Algúns son relixiosos. Que dís? Iso non é certo. Si que é certo que os vin eu, que en vez de rayo medio levan cruces na cabeza. E tamén viven dentro dos aparellos da casa. E cando os abres saen todos. Ui, ui, ui. Estes cativos son xo demo. Nunca sabes por onde che van sair. Mellor será que deamos a seguinte pista. Nela intervirán dous participantes que nos dirán todos os lugares onde se lles ocorra que poderemos atopar a cousa que buscamos. Ordenador. Lavadora. Ferretería. Estante. Lavadora. ¡Ah! Ui, repetiches lavadora. Polo que non podedes dar máis pistas. Máis ou menos xa ha de estar, non? Ainda non? Non vos preocupad, porque temos a pista definitiva. Diremos frases nas que normalmente se use esta palabra, pero sustituíndoa por un pito. Estás medio tolo, faltache un... As puntas non suxeitan ben. É mellor usar un... Podes enroscar o... cun trade para que quede máis forte. Ui, que xa ouvín alguén dicilo. Que? Pois claro que sí, un parafuso. Esa peza de metal ou madeira co corpo en forma de rosca que o facela xirar sobre si mesma se introduce nunha superficie. Oxe, gustou! Pero como sempre, acabamos por adiviñalo. Xa estou desexando que chegue o seguinte capítulo e con el, un novo reto. Ata aquí este novo capítulo de Isto é Galego. No próximo, máis e mellor. Bueno, se cadra. Como que se cadra? Se cadra, se cadra. Sempre din os galegos que somos indecisos, que non nos decidimos. Hombre, se cadra. É que depende. É de que vai depender? Pois, é porque dices.